a vir teu pai e a che de ver bailar, que non che vexa teu pai bailar. Mamá, que eu quero ser artista. Eli toda panorama quería ser cantante, pero non se pode ter toda na vida, filliño, xa che dixen. Vale, a teu pai faslle falta no mar. Tes que ir con teu pai ao mar. Xa, pero mira, mami, teño talento, mira. Mira, metinche 2 jerseis gordos, calcetins gordos, vale, para que non che colla o frío. E levas Mamá, aquí comida espera. para toda a semana, vale? Vale, pero E a ver si vas caer ao mar. Oístes? Ten cuidado no que ves que vas caer ao mar. Teño unha noticia que darche. Que foi? Vou facer o ballet do telexornal. O casting, bueno. A ver, aclárate, que vas facer? O casting para o ballet do telexornal. E logo o telexornal ten ballet. Non, pero non creo que vaya moita xente ao casting. Por eso... Deixo aquí. É o gorro! O gorro que che fixen eu a punto de cruz, onde vai? Que che teño dito eu? Que o catarro se colle polas orellas. Perdín o gorro, mamá, é que... Dios mío, estuve encalcetando un mes nese gorro, Xa, perdón. Vou a casa por unha bufanda. Espera aquí un momento. Espera aí, Plácido. Dixeche un chiste ben, cabrón, me cago en Dios. Quédache ben o gorro, Sí, Sí. pasa co abrigo. Sí. Desde que me quitaron un brazo noto unha ausencia. Mira, bueno, ¡Ah! Aquí! miña nai trúxome comida, pero non teño aquí o tupper. Non... Mamá! Pa que vou ter frío se non teño abrigo? Pa que vou ter frío? Así. Miña nai. Moitas gracias. Nada, un tupperciño para que comas. Moitas gracias, de verdad. E que Moitas disfrutes. gracias. Levo moitos días sin Que é? Non che gusta o arroz? Con bogavante, sí. Pódese saber que fai a cuberta do barco sen fregar? É que estive ensayando, papi. Papi non, aquí son patrón. Ensaiar, ensaiar. Para andar ao mar non hai que ensaiar tanto. E logo este quen é? Josué. Plácido. Son Plácido. Plácido, papá. Está, hombre. Bienvenido. Moitas gracias. Un pouquiño de Colonia, aunque fora de Bustamante, podía botar, Papá. Cheira... Teu pai cheira a peixe podrido. É que é mariñeiro. Claro, por eso. Papá, mira, Plácido durme no parking da lonxa e nada. Sí, durmo ali Papá no non, parque. aquí patrón. Durmo no parque, na plaza de minusválidos. Andámonos jodendo entre nós. Quería ver se lle podíamos conseguir algo de traballo ou algo. Sí, de traballo. Axudalo. Sí. Traballo no. Traballo Non. Si hai algo de billetes, un bizum, e se non teñen, cobro con tarjeta tamén. Cartos... non.
No, cartos non. Pero se quere comer, tiño aquí unhas sardiñas fresquiñas, mire. Unhas sardiñas moi fresquiñas, tome. Ala, Que son? sardiñas frescas. Pero que porquería é esta? Pero de onde ven iso? É onde vai vir? Do mar. Jode, do mar tamén veñen as centolas. Tráiame centolas. Joder. Olvídese de darme de comer. Dígame, ou cartos, billetes, ou un traballo como o de Ábalos, por exemplo. A ver, cartos non lle dou. No. Pero se quere, doulle traballo. Queres enrolar? Se quere enrolar. Enrolarse. Sí. E eu que lle cobro por isto? Pois 100 euros. Arrolarse non, enrolarse. Se queres vir con noso mar. Claro, faime falta un home para a máquina do barco. Entón, Vai, pois, moitas gracias. sí, porque vostede... Vou para a máquina. Sí, entende de máquina. Hombre, máquina Sí. na que anduven eu. Logo, que modelo manexou? Olivetti. Pero... Bueno, más ou menos... Que pasa que eu doulle con 2 dedos, nada máis. Pero ten nivel. Nivel ten. Usuario. Nivel Suficiente. Suficiente. Papi, Plácido pode vir comigo en cuberta, se che parece Que ben. non me chames, papi, que aquí son patrón. Daquela que? Anímase a vir ao Gran Sol. Moi agradecido, moi agradecido. Anímase a vir ao Gran Sol, sí. O Gran Sol. O Gran Sol. Sí. Ai, se aquí na Gran Sol teño que coller unhas cousas. Pai, por suposto, me faltaría Pero máis. a Gran Sol. Sí, ao Gran Sol, claro. Sí. Oe, botalle peito aquí o teu amigo, Anímase a vir ao Gran Sol. Sí, papi, mira que vou facer un casting para ir a televisión. Que non me chames, papi, que aquí son patrón. Patri, ¡Patrón! vou facer un casting. E para andar ao mar tampouco fai falta ensaiar moito. No, que quero ser artista. Artista. Queres ser artista. Artistas sobran. O que faltan son persoas. Ai. Eu digo así que por moito Gran Sol que seña, por moito que pegue, aquí non me colle. Pelléndome aquí debaixo, aquí non me colle. Non imos ao sol, imos ao Gran Sol. A Gran Sol. Eita. Boto crema protectora, non hai problema. Boto crema protectora. O Gran Sol. Claro. Pero é peligroso. Como? É peligroso. Perigoso? Non, isto non é perigoso. Perigoso é o Gran Sol, se calía hai ondas de 9 metros. Claro. Tirei, non eu. Porque chamou a atención. Sí. Ondas de 9 metros. De 9 metros. Pero son ondas como desde aquí. 1, 2, 3. Pero canto de largo son esas ondas. 9 metros de altura. Bueno, polo menos podemos nos vallar, non? No Gran Sol. Aló. Ali as augas son xélidas. Agua fría. Agua fría. Non fría má. Peor. Moi fría. Conxélaste. Ali caes ao mar. Sí. En 5 minutos morres de hipotermia. Joder. Moi brava aquela terra. Pero eu non teño que facer 2 horas de digestión. Eu unha vez estaba pedindo pola playa e dixille eu, deme algo que levo 24 horas sin comer. E díceme, pois eu creo que xa te podes bañar.
Bueno. Pues nada, pa' diante. Sí. ¿Cando empezamos? Pois nada, mañá ás 5 zarpamos. Ah, sí. Ás 5 zarpamos mañá. Joder, maravilla. Sí. Por lo menos non se traballa pola mañá. Non, non, ás 5 da madrugada. Toma, a bufanda. Ás 5 da mañá. Mamá. Mamá e mamó. Que fai este señor co teu... Ese non é o teu jorro. Como la madre que me parió. Que fai? Quen é este tipo? Por que ten o teu gorro? Ahora non se pode quitar porque me fixeronme contrapelo as orellas e non me sale. Ni pa diante ni pa... Quitaba de boa gana. Que o quitaba de boa gana porque pica a Dios. Pica a Dios. Sí. Quen é este fulano? É Plácido. Que quere ver o fondo da ría? Enseñolle ao rápido, No, é que papi deulle traballo no barco para ir a ver o gran sol. Bueno, o gran sol. Habrá que empezar polo pequeno sol, o mediano sol, o XXL sol e pouco a pouco xa vamos. En fin, mañá aquí os dous ás 4:30, Joder, non era as 5. Vexomos moi adiantados. Ah, salimos de Portugal. Vale. Efectivamente. Moi bien. Sí, sí, Cuenta unha cousa. sí. O nené está apuntado a clase de ballet. Ah, vale. A ballet. O meu fillo. O noso fillo. A ver. O noso fillo. Meu avó ia ao mar, meu pai ia ao mar, eu vou ao mar. E 2 por 2, 4. Sí, señor. Pois o nené non vai a ir ao mar. E 4 más 4, 16. Vale? Son cifras orientativas. Él non vai a ir ao mar. Así que vas ao mar con este señor. Entendido? Pero un momento. Pero logo usted tamén fai ballet. É o meu fuerte. Antes de ir ao mar, como se me meten na Olympus. Non sei que... Donde son eu, en Coristanco do ballet, non se pode vivir. Chacal. Podemos ensayar xuntos? Sí, ou non. Sí. Bueno, Silencio, deixenme sí, pensar. sí, Deixenme pensar. sí. Eu teño pilates ás 6:30. Non se mova dai! A ver, a min o que máis me gusta é o tango. Podesme chamar papi chulo.